Pois o paro no mes de febreiro baixa, por tanto o mercado galego continúa consolidando a súa recuperación e así estamos ante no mes de febreiro ante a maior baixada en toda a serie histórica, un descenso de 23.717 persoas desempregadas menos. Isto supón un descenso de máis dun 11%. Somos a segunda comunidade autónoma que máis baixa de todo comparativa coa media do Estado, superando en 4 puntos. Pero tamén é moi importante salientar que dende o comezo da crise económica hai un descenso tamén na evolución mensual, un 0,88%. Por tanto, son datos verdadeiramente importantes neste mes de febreiro. Así levamos 5 anos consecutivos de descenso do paro no mes de febreiro, 5 anos na que un de cada 3 galegos e galegas abandona as listas de paro. Pero é importante tamén salientar que estamos avanzando cos datos que temos cara a un emprego de calidade. Isto supón que estamos ante un incremento da contratación indefinida, un incremento tamén superior a 5 puntos sobre a temporal, pero un incremento tamén da contratación a xornada completa. E hoxe que estamos no mes de marzo, é importante tamén comentar que estamos avanzando cara a un emprego tamén en igualdade. Hai un descenso da situación do paro femenino en máis dun 8,2%, temos unha tasa de emprego tamén a maior dende o ano 2002, pero tamén dende o comenzo da crise económica, a fenda salarial en Galicia tamén disminuiu máis de 3 puntos. Todos estes aspectos, todas as políticas activas para a Xunta de Galicia son imprescindibles seguir traballando e impulsando o emprego en colectivos prioritarios, como é o caso da muller. Así temos en marcha o programa Emprega Femenino, un programa que se enmarca dentro da nosa folla de ruta que é a Senda 20 para o emprego, un programa que de aquí a 2020 investiremos 100 millóns de euros e que pretendemos, entre os nosos retos, acadar o incremento de 2 puntos de incrementar a tasa de emprego femenino, por outra banda, tamén acadar que o 75% das mulleres asalariadas conten con un contrato indefinido. Por tanto, todos estes datos que coñecemos hoxe no mes de marzo indican que estamos evolucionando de maneira positiva en materia de os distintos colectivos prioritarios, sin esquecer, por suposto, os parados de longa duración ou tamén o caso de menores, que os datos tamén de xeito interanual son positivos tamén nas 4 provincias e nos distintos sectores económicos. Pero hoxe que estamos no mes de marzo, incidir en el tema da muller. As mulleres hoxe en día contamos con máis mulleres emprendedoras, contamos tamén con mulleres emprendedoras que se están consolidando, en tanto que tamén creceu as contratadas asalariadas, é dicir, empresas con contratación de asalariadas lideradas por mulleres, e tamén está crecendo e importante a incorporación da muller no mercado de traballo en postos de alta cualificación. Por tanto, para a Xunta de Galicia, o dato do mes de febreiro son datos positivos, tanto de xeito interanual como de xeito intermensual.